Monchiña xa é unha veciña máis de Cambados. A coñecida figura de Gogue cobra vida grazas a unha estatua creada cun bosquexo do debuxante en colaboración co escultor Lucas Míguez. A figura está esculpida en bronce e ten unha altura de pouco máis de 2 metros. Está situada no Paseo das Palmeiras mirando cara ao Grove, onde se atopa a estatua de Floreano. Fixo esta maravilla de escultura, de escultura que estará todos os días aquí, en frente ao Grove, saludando a Floreano, saludando ao Grove, e nada máis. Creo que amenazando tamén porque está co rolo de amasar e que é o seu símbolo, e nada máis. Creo que merece a pena descubrila e mirar a belleza desta peza. Ao estar mirando a estatua de Floreano no Grove, as dúas obras crean unha conexión entre ambas vilas. O seu título é Monchiña buscando a Floreano. O que se pretende é establecer un vínculo entre Cambados e o Grove, establecer un fluxo de visitantes de Cambados ao Grove, do Grove a Cambados, e, de alguna maneira, facer unha promoción cruzada con esta escultura. O proxecto está encabezado polo Concello de Cambados en colaboración co Concello do Grove e financiado pola Mancomunidade do Salnés a través dos fondos Next Generation, unha obra para unir os concellos da comarca. Conectar, en este caso, o Grove e Cambados, pero principalmente o que buscamos é conectar o Salnés como un espacio cada vez máis importante e cada vez con máis repercusión a nivel turístico, pero tamén a nivel cultural, a nivel medioambiental e a nivel social. A creación desta obra e a súa instalación é a primeira parte dun proxecto que incluirá códigos QR diante de cada estatua para que os visitantes coñezan a historia das dúas figuras e onde poder visitalas. Monchiña está situada no Paseo das Palmeiras de Cambados e Floreano na Praza de Arriba do Grove.